unha referencia do tamaño que te parece que hai menos berberechos, porque claro, no máis pequeno cabe máis, sumáis con relación ao euro, non? Para que vos fagades unha idea, isto vai ahora sobre 16 euros ao kilo, isto creo que está sobre 3 euros ao kilo. Ahora en Navidades, o máis grande, pues, principalmente, a función desta depuradora é porque o mar... Que bello galo. Es que ahora se botó. ¡Ramón! ¡Pocho! ¡Ponchito! O Faradía, cando se vende o peixe na lonxa, entendes? Hai unha comisión que vai para Portos de Galicia. Claro, podemos facer todos a pregunta, por que o último puerto de Galicia que se fixo isto foi Noia? Pois non o sei. Non o sei, non, estou falando en serio, non o sei, porque Vigo xa hai 40 anos que o ten, Coruña hai moitísimos anos, e Noia, ou é que non protestamos, ou é que non pedímoslo mal, algo pasou aquí. Tomas de agua, que non hai, fijarse, mira, pero eles cobran igual. De acordo? Algúnha pregunta referente aquí algo de puertos ou pantaláns? No. Ben, agora... Solo quedan algunhas embarcacións que non foron mariscar, vale? Ahora están traballando, alá abaixo, vamos a saber traballar. Realmente ahora poden marisco e máis abaixo, que é onde imos a ver. Eso é a desembocadura do Tambre, o que vos comentaba, vale? Hasta aquí ainda está considerado zona fluvial. Despois de aí para abaixo, xa sería pois onde se encontra con mar, vale? Cando hai riadas onde máis morre sempre o marisco é aquí. Estes empadronado en Noia ou en Outes e os meses que leves de paro acreditados, vale? Eso é a puntuación simplemente. Bueno, este ano... As botas as de pinto. Non facciamo una cosa, siamo stati. Cando empezou a ir ao mar, como empezou ao mar, que tipo de embarcación, e máis sobre todo como empezou a mariscar, El de la tiene un poco rojo. Mira, no me estoy tirándolo al aire.
chicos, que tal? Chámome Marisol, son a presidenta dos mariscadores a pé de Noia. Eu son a que miro pola xente toda que está no mar, eu son a que dou a entrada cando entramos para traballar, dou a salida, chamo as lanchitas para que nos veñan a recoller o marisco, chamo os tratores, igualmente para recollernos o marisco, e estou pendiente de que non pase nada no mar por se hai que chamar unha lanchita e hai que sacar algunha muller do mar. Tranquila, tranquila. Bueno, antes de nada, vamos a dar as gracias, porque se visto ou non, máis preguntas. Ela estaba mariscando, veunos, deixou o seu traballo, porque ela, se traballa, gana cartos. Si non traballo non gano, pero bueno, me gusta virvos a saludar a todos vos. Hai unha pregunta? Mañana vas a trabajar con mi hijo. Vale. Siguiente. Pero mira, Separarse, así fue neutral. A ver, Adrián, tienes que estar más allá. Estás en un sitio que no estás haciendo nada y te vas a mojar. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Es mala, sí, ya te lo voy a. Que a señora ten que ganar o día. Sí, señor, no, pero nada más que... Así o no, por aquí. No, no lo pagué. Sí, ¿te parece a Bryce? En canto se suba dos límites establecidos na normativa, pasaría a ser ONAT, que xa non serviría para conseguir ni siquiera pasado por temperatura, tería que ir directamente a conserva esterilizado. E se se pasase de certos límites na zona D, xa ni por conserva podería pasar, debido a carga microbiolóxica toda de orixe humano ou animal de granxas que ten a auga. Entón, todo o que se vende aí, está metendo marisco que están descargando ahora os barcos. Vale, a bacteria indicadora, non se miran todos os virus a bacterias, a bacteria indicadora que aquí importa é unha que se chama Escherichia coli, que é unha bacteria que todos temos no intestino, de acordo? Esa indicadora da cantidad de carga microbiológica
falta para 3. 2140